Ola, benvidos un día máis a esta sección de entrevistas de Atlántico TV. Hoxe acompáñanos Xacobe Mouriño, de Dioibo, que vén a presentarnos o seu último disco, un disco con un nome un pouco complicado, todo se xa dito, eh? A cara aos ceios Incrementes. Incrementes, moi cara ben. aos ceios incrementes, sí. Ese é un título, no, que vai vencellado a un dos poemas musicalizados. Efectivamente, un dos temas do disco é Aixe de na Nova Galicia, que é un tema que musica o poema homónimo de Florencio Delgado Gurriarán, e que sacamos o ano pasado con motivo do Día das Letras Galegas, que foi homenaxeado este autor. Entón, pois, xusto esta frase do poema, pois, gustounos e dixemos, pois veña, para o título do álbum. Porque ademais normalmente os discos anteriores, pois chamábolo simplemente Dioibo 1, Dioibo 2, Dioibo 3, e ao final a xente facíase un lío tremendo co dos números, entón mellor poñerlle un título así, aínda que sexe un pouco raro tamén. A ver que esta vez que tal. Porque, bueno, vos este é o voso cuarto disco, estades, digamos, especializados, no, en poñer música, en levar a literatura, as letras galegas a música máis moderna. Sí. Sí, porque ademais xusto na música, no que o que facemos nós, que a música metal, pois non hai tantas adaptacións da literatura galega, que a mellor sí que se estila máis noutros xéneros musicais. Realmente foi algo que xurdiu un pouco por casualidade, porque nós antes tiñamos outro grupo alá por 2014, 2015, onde cantábamos en inglés, e xusto xurdiu a oportunidade de presentarnos un concurso de Vigo Sónico das salas de ensaio municipais, que era Musicando a Rosalía, chamábase o concurso. E, bueno, pois decidimos presentarnos, o meu compañeiro máis eu, e a partir de aí xurdiu Dioibo, en plan, gustounos como quedou o tema, que era Sempre pola morte esperas, por un poema de Rosalía de Castro. E a partir de aí pois xurdiu o grupo, e dende entón, aínda que a maioría de temas sí que teñen letras propias, sempre en galego, pois tamén fixemos outras adaptacións de outras obras da literatura galega, de Méndez Ferrín, de Delgado Gurriarán, agora imos facer unha de Darío Xoán Cabana.